Que hoxe o que vamos facer é darlle o pistoletazo de saída a unha campaña que se vai a prolongar como mínimo ata finais deste ano 2012, na que levamos traballando na súa preparación xa varios meses, e o que vos vamos facer hoxe pois é presentarvos un pouco a columna vertebral, o esquelete que vai a soportar pois todo un sumatorio de actuacións que vai a desenvolver o BNG en Santiago de aquí a, como vos decía, até final de anos, non? Trátase, pois como non podía ser de outro xeito, dunha campaña política centrada no ámbito da creación de emprego e da reactivación da actividade económica en Santiago de Compostela. Algúna das cuestións que vos vou comentar agora, pois xa mas teredes escoitado noutras ocasións, pero permitideme pois que, antes de nada, que vos contextualice un pouco o sentido desta campaña, non? É unha campaña que xurde pois dunha idea moi básica, non? Moi básica, pero desde logo para nós é fundamental. E é que se o desemprego, objetivamente, hoxe, é o principal problema que ten Santiago de Compostela, pois tamén debería ser a principal preocupación do Goberno Municipal de Santiago de Compostela. E honestamente, nós desde o Bloque Nacionalista Galego entendemos que non está sendo así, non? Eu creo que as cifras falan por si soas. Só desde o mes de xullo, desde o verán do ano pasado, perderon en Santiago de Compostela preto de 2.000 persoas o seu posto de traballo. E hoxe estamos ante unha situación que afecta a máis de 9.300 persoas na nosa cidade. 9.300 persoas que queren traballar, que están en disposición de traballar, pero que non atopan un posto de traballo. E camiñamos, pois, con paso firme e decidido a superar as 10.000 persoas no noso concello. Por ese motivo, desde o BNG, o que consideramos é imprescindível centrar o debate político tamén no ámbito municipal na reactivación económica e na creación de emprego. Nós sinceramente cremos que o Partido Popular pois se está ocupando de moitas cousas realmente que non son trascendentais para o futuro de Santiago, de moitas cousas que funcionan como auténticas cortinas de fume para manternos pois moitas veces enredados en debates que son verdadeiramente estériles para o conxunto dos cidadáns. E o que sí que é evidente ao longo destes pois cerca de 8 meses é que a creación de emprego, a situación sociolaboral, pois non forma parte das prioridades da xenda política da equipa de goberno. E nos, ese é o primeiro objetivo desta campaña, que a loita contra o desemprego, que a loita pola reactivación económica, pois sirva para aparcar debates estériles e que centre pois a xenda política tamén a nivel municipal. É certo que os recursos son escasos, e como recursos son escasos hai que priorizar, e nese sentido desde o Bloque Nacionalista Galego o que pretendemos é que se prioricen todas aquelas políticas que sirvan, como decía, para a creación de postos de traballo en Santiago, e vamos a ter xa unha primeira moi boa ocasión co debate e aprobación dos orzamentos de Santiago para o presente ano 2012, non? Moitas veces pois adoita dicir que os concellos non teñen competencias en materia de políticas laborais. E é certo que as competencias en materia de políticas pasivas de emprego corresponden en exclusiva á Administración Xeral do Estado. É certo que a parte máis importante das políticas activas de emprego lle corresponde á Xunta de Galiza, e é certo que Santiago non é unha burbulla que viva aillada da conxuntura económica global e da situación sociolaboral do conxunto de Galiza e do Estado español. Pero tamén é certo que desde o Concello de Santiago se pode facer moitísimo máis, e que o Concello de Santiago, desde logo, debe facer moitísimo máis que exclusivamente seguir con esa política de falsa austeridade que xa ten demostrado tanto no Estado como na Xunta de Galiza, pois que é absolutamente inútil á hora de crear un só posto de traballo, non? A base de recurtar e de recurtar exclusivamente, desde logo non se vai a sair desta situación, nin as administracións van a colaborar a poder sair do pozo, non? Nos estamos convencidos de que vivimos unha situación excepcional que require de respostas tamén excepcionais, e desde logo que require dun alcalde e dunha equipa de goberno que non se sitúen como meros espectadores do que está acontecendo á cidade. O alcalde e o goberno desta cidade non poden ser espectadores
dos ERES que se están realizando nalgúna das principais empresas da nosa cidade, dos procesos de deslocalización a outros concellos de algunha desas empresas, da sangría de peches de establecementos comerciais tanto no Ensanche como na nosa zona histórica, da situación tan delicada pola que está atravesando un sector tan importante para a cidade como a hostelería, ou da situación pola que están atravesando moitos traballadores públicos tanto nos servicios centrais da Xunta de Galiza como no Concello como na Universidade de Santiago de Compostela.